Pois aquí seguimos nesta feira tan maravillosa de Ferrol. Mirade que guapa me puxen para a ocasión, pero recoñezo que pesa moitísimo se me axudas a quitalo. Ainda que sexa así, no pleno directo. Bueno, mamá, non mires porque vou salir moi despeinada na televisión. E como me gusta moito a idea de concursos, teño aquí preparado un con equipo 1 e equipo 2. Seleccionei uns cantos produtos desta feira e teñen que acertar cal é o que ten máis valor. Imos comezar con estas figuras de sargadelos, vale? Aquí tedes pois o que ven sendo do carnaval propio de Galicia e, pois, non sei, para apoiar as chaves, unha bandexa, non? Cal vale máis? A ou B? A. Por aquí, segundo equipo. A ou B, que vale máis? A. Tamén. Hai consenso. Cal vale máis? A B. É unha peza do Castro pintada a man. Diferencia de precio? A diferencia non é moita, son 30 euros. La moi mala, primeira proba, todos suspensos. Imos coa segunda. Esta é un pouco complicada agora porque non se vai poder fumar en ningún sitio, pero isto é unha máquina para facer pitillos, antiga. Isto colleume a min. Pois, a mítica cabina de antaño. Equipo 1, cal vale máis? A maquiniña do tabaco. Máquina do tabaco, equipo 2. Tamén. Máquina do tabaco, pois, efectivamente, máquina do tabaco. Punto para os dos equipos. Imos 1-1 e imos coa gran final. Espero que os espectadores e espectadoras da Hora Galega estén moi atentos a esta última proba que vai definir quen é o gañador do concurso que acabo de inventar. Moeda 1 e moeda 2. Imos alá, tic, tac, tic, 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 nin, rapidiño que... A ver, unha ou dúas? Yo digo la 1. A unha, esta, vale máis. Perdón, é a unha, vale máis. Para vos? A outra. A dúas, desempate, desempate. A ver, ímola ensinar ben. Unha e a outra. Cal é o equipo gañador? Este. Por qué? Unha é unha moneda de 150 euros e a outra é unha moeda de 1.800 euros. Bueno, pois con esta moeda de 1.800 euros vou marchar para casa. Hasta loiño.